Case 10 meses despois da toma de posesión do Executivo de Rianxo, os seus concelleiros contarán con retribucións. No pleno ordinario deste xoves aprobarase a proposta de 3 dedicacións parciais, 2 para os tenentes de alcalde e 1 para o concelleiro de Obras. As dedicacións que se aprobarán, que son as que se levan a pleno, son 3 dedicacións parciais para 2 para os 2 tenientes de alcalde e unha terceira para o conselleiro de Obras, que é Alberto Angueira, que nos acompaña, os 2 tenientes de alcalde, Julio Alcalde e Ana Vidal. A aprobación das retribucións constitúe o primeiro punto do acordo alcanzado entre Rianxo en Común e o PSOE, que pretende establecer as liñas básicas para a boa gobernabilidade do Concello, incluindo cuestións tan destacadas como o deseño e aprobación dos orzamentos municipais. Dentro deses outros puntos tamén cabe destacar un traballo importante que forma parte destas xornadas de diálogo e de negociación, pero que ten que continuar tamén relativo aos orzamentos municipais do ano 2024. É un acordo moi cerrado, cuns puntos moi concretos, non leva asociado ningunha consideración de acordo futuro en canto a gobernabilidade, a cogoberno, non leva asignada ningunha retribución a ningún concelleiro do Grupo Socialista, simplemente é un acordo en pro de Rianxo. En canto á contía económica, as retribucións serán de 19.000 euros brutos anuais para o primeiro tenente de alcalde. As outras 2 contemplan un salario bruto anual de 16.000 euros cada unha. Establecerase ademais un complemento para compensar todos estes meses nos que non cobraron ante a falla de acordo. Entendemos que a proposta é modificar un poquinho o que peza aquí no acordo, porque así se lle plantexou tamén cando se aprobou as retribucións do alcalde, que era a nosa voluntade que se aplicara con carácter retroactivo. Non pudemos facelo porque non se permitía en esas condicións que se plantexaban. Por eso, agora o que se vai a optar é por facer un complemento xa incluído dentro da cuantía total anual. Esta retribución súmanse á dedicación exclusiva que xa ostenta o alcalde, de 45.000 euros brutos anuais, que fora aprobada en outubro do pasado ano.